compañeiros. Bos días, mestres e mestras. Bos días, pais e nais. Benvidos a este festival de Nadal co que rematamos o ano e damos benvida ao Ano Novo 2018. Agardamos que vos guste o menú deste festival, tanto como que ides degustar no día de Nadal. Como entrante deste festival, damos paso aos nosos compañeiros e compañeiras de segundo de primaria, Que nos vai deleitar cunha dramatización musical. Na nosa historia houbo moitos apaixoados da ciencia. Entre eles destaca a Benjamin Franklin. Centrouse na observación e descripción dos fenómenos da electricidade. Construiu papaventos para comprobar que a natureza dos raios era eléctrica. Entón decidiu voar un papaventos nun día de tormenta que nun extremo tiña atada unha chave. O papavento remataba no extremo oposto, nunha punta metálica, e comprobou que as nubes cos raios que mandaba a terra estaban cargadas de electricidade e que dita electricidade discorría dende a punta metálica ata a chave. Grazas a isto, tempo despois, inventouse o pararraios, instrumento que se estendeu polo mundo para que os raios non danen as persoas e construccións. Outros científicos destacados é Galileo Galilei. Galileo Galilei foi o que descubriu e afirmou que a Terra e os demais planetas xiran alrededor do Sol, xa que antes crían que o Sol e os demais planetas xiraban alrededor da Terra. Con estes científicos imos convidar os nenos e nenas de primeiro que suban ao escenario, que nos van deleitar unha panxoliña titulada O abeto está baleiro. Pero acaso non houbo mulleres científicas? Só había homes científicos? Por suposto que sí, quizás unha das máis coñecidas foi Marie Curie. Marie Curie foi a que descubriu dúas sustancias radiactivas, o polonio e radio. Grazas a estes descubrimentos de Marie Curie, salvou a vida de moitas persoas, xa que se usa no campo da medicina, nos hospitais. No mundo dos científicos destacaron outros nomes como Isaac Newton, Darwin, Copérnico, Leonardo da Vinci, Bárbara McClendon e Hipatía de Alejandría. Agora os nosos compañeiros e compañeiras de quinto B teñen no preparador unha canción en inglés. Ademais de grandes científicos, tamén houbo grandes inventos. Grazas aos inventos, hoxe a nosa vida é moito máis doada. Que sería o noso mundo sen imprenta ou sen ordenador? Antigamente aprendeuse coa aparición do lume para quecerse, facer comida, etc. Pero desgrazadamente un dos inconvenientes do lume son os incendios, tanto naturais como provocados. Non fai moito nos concellos arredor de Tomiño. Non fai moito vimos un desastre nos concellos arredor de Tomiño e Vigo, e con isto os nenos de terceiro van facer unha... Nenos de terceiro teñen preparado unha panxoliña, ni solá o Nadal. A cámara de fotos ou de vídeo? A bombilla, o frigorífico, a pila, o microscopio, a televisión ou o teléfono móvil. Con estes inventos suben agora os nenos e nenas de cuarto de primario que están dispostos a facernos bailar country. Bo Nadal!
dicirlle a miña avoa onde estaba, tiña que dicirlle con moito detalle o lugar onde estaba. Non podía nin mandar unha foto nin unha ubicación. Non podían ni mandar unha foto. Que vida máis primitiva e antiga a túa nai. Menos mal que temos móviles. Que liberdade e comodidade. Verdade, que lle quito o volumen dos correos, dos whatsapps, das notificacións do Facebook e do Instagram. Pois agora todo o mundo ten móvil, ata as avoas. O outro día estaba na cafetería e había unha avoa con un iPhone de última xeración. Hai que ver como manexaba. Escoitei dicir que tiña todas as súas amigas da infancia agregadas no Facebook. Lémbrase los nomes e apelidos de cada unha. E eu, que non me nombre unido que comín onde. Os nenos e nenas de quinto de primaria suben ao escenario para interpretar unha peza instrumental. Que a disfrutedes. Que bonito e prácticos son os móviles de agora. Non como antes, que eran como ladrillos. Se caían ao chan, sobrevivían. E non digamos a batería. Ademais, o outro día, o meu pai atopou o Nokia que perderon no 2005. E o máis sorprendente é que tiña un 40% de batería. Pois agora que o dis non sei se melloraron moito os móviles. Hoxe en día tes que pagar moito máis diñeiro para mercalo. E tes que gastar case €1 para actualizar o WhatsApp. A túa nai pódete chamar polo WhatsApp, porque se ela ten que escribir no WhatsApp xa desespera un. Tamén pasas moito tempo xogando ao Candy Crush. Avísate das calorías que gastas ao día e ata que podes comer. E co móvil sabemos cando alguén está de aniversario gracias a Facebook, que do contrario só che ia felicitar a vó. E ademais, compartimos fotos cos nosos amigos, pero claro, pasámonos